Bueno, antes de nada, boas tardes. Moitísimas grazas por estar aquí acompañándonos, porque ademais hoxe é un día moi complicado para escoller a onde ir, non? Hai como 5 presentacións, hai música no conservatorio, a presentación dun disco no conservatorio, hai as xornadas de Lugrís no Consello da Cultura Galega, así que, vamos, estar aquí é realmente estar con Xaime, non? E querer participar desta festa da lectura, que me parece a min sempre a presentación dos libros, non? Hoxe pola mañán, cando estaba enviando mensaxes recordando a presentación, alguén me contestou: xa temos o libro. E eu quedei quieta, pero o que tiña ganas era de contestarlle, pois razón de máis, non? Porque eu creo que as presentacións dos libros, igual que os clubs de lectura, son celebracións do libro. Entón, podes asistir porque o tes lido ou porque o queres ler, non? Ou porque queres saber de que vai. Pero, bueno, pois aquí estamos, unha vez máis, para celebrar o libro e a lectura, non? E estamos ante un autor e unha novela que combina moi ben o que é a narración, a descripción e a reflexión. Por iso queremos que a presentación se convirta nun diálogo, despois de unha primeira intervención rápida nosa. Xaime Toxo, ademais de escritor, é pedagogo, é dinamizador cultural. Esta é, para min, outra faceta de educación, non? A educación difusa, que se converte nun momento determinado en cultura. El creou unha asociación cultural Liboreiro de Bueu e neste momento preside o Ateneo de Pontevedra. Sabedes que neste momento están funcionando a Federación de Ateneos de Galicia, no que participamos o Ateneo de Santiago, o Ateneo de Pontevedra, Ateneo de Vigo, de Marín, de Moaña, de Ferrol e de Ourense. E entonces a nosa é unha relación de amizade e de unha federación, que máis podemos pedir, non? Xa creo. Pois ben, ele é un escritor emparentado con Cabanillas. Leva publicados 2 libros de poesía. E nos libros de poesía a min chamame a atención e encántame, non? O feito de que sempre traballa con outras manifestacións artísticas. Por exemplo, nun dos libros, o de Caderno de Mar, traballa con Antón Sobral, que nos acompaña aquí, e no outro, no de A casa sen nós, traballa coas fotografías de Juan de la Sota. Por lo tanto, son libros artísticos, non? Libros que achegan esas dúas facetas, esas dúas manifestacións artísticas. A parte diso, ten libros de relatos como Mouro e o rostro da memoria, As palabras que move o mar e Protexer o invisible. Conta con varios premios, 2 accésit do premio Modesto Figueiredo, por exemplo, no 2002 e en 2011 e algún máis. Pero esta é a súa primeira novela. Parte do relato Eco da afasia, que foi accésit do Figueiredo no 2011. E eu pensaba, cando collín o libro e cando pensaba en como presentalo, pensaba que tratándose de pedagogos, tanto el como eu, podíamos acordarnos de como facemos o fomento da lectura e traballamos a comprensión lectora coa rapazada. E o que facemos é algo que vou facer eu agora con vos, por decirlo así, que é facer consciente eso que inconscientemente facemos sempre, cando collemos un libro na man. Mirar o título e ver o que nos suxire, ese 70 graus norte. Eu creo que se presta un diálogo no que todas e todos temos moito que decir. Por exemplo, se aí me decide 70 graus norte, se me falades do norte, inmediatamente me acordo de Bogotá, unha cidade que está a 2.800 metros de altitude, que ten casi 8 millóns de habitantes, é dicir, varias veces Galicia, e que, xustamente, en Bogotá, a parte pobre e a parte máis insegura están no oeste e no sur. Por lo tanto, cando a xente quere estar segura, cando a xente quere vivir nun entorno agradable, amable, bonito, estético, vaise ao norte. Canto máis ao norte, mellor. Eu tiña un profesor que me decía: unha mañá, de pronto, faste consciente de que a contaminación, a suciedade, chegou ao teu barrio. E tes que irte máis ao norte. Sempre que podas, claro. E entonces a cidade vai sendo tomada nesa dirección e a xente vai camiñando sempre cara ao norte. Vai desplazándose e desplazando a cidade.
Entonces, a min ese norte, por exemplo, sempre me recorda, non? Donde estábamos situados na cidade, donde tiñamos que colocarnos e donde a xente que era de ali e que controlaba sabía como tivera que ir cambiando entre os seus avós, seus pais ou eles, como tuveran que irse hacia o norte cada vez máis. Pero fora deso, que seguro que todos vos tedes algunha experiencia, algunha vivencia que vos coloca ante esas palabras, non? O que sí compartimos todos é a utopía do norte seguro, non? Entón, o norte e o sur. O norte como lugar a cara onde van os movimentos migratorios, é dicir, o sur como lugar de onde se quere escapar e ir hacia o norte, que é onde parece que está a utopía. E aquí volvemos a encontrarnos con esa mesma situación, non? Con un norte hacia o que camiñan os personaxes buscando algo que sexa seguro e bo nun mundo absolutamente inseguro. Entón, cando seguimos lendo, buscamos o paralelo 70 norte, e vemos que está no Ártico, que ten un anaco de Noruega, de Finlandia, de Rusia, de Estados Unidos, de Canadá e de Groenlandia. A capa, cando a miramos, vemos que ten unha fotografía de Anxo Cavada e, de novo, volvemos á colaboración co traballo dos artistas plásticos e tamén aos Ateneos, non? Anxo Cavada foi o presidente do Ateneo de Vigo e esa imaxe fainos sentir frío, unha maraña vexetal, adiviñamos auga e vemos un cervo que é casi unha esperanza. Pero cando vamos á contracuberta, que é o que facemos cando collemos un libro na librería, lemos e aparecen palabras como colapso social, áreas metropolitanas cun ritmo desaforado e indiferentes a todo o demais, pragas contaxiosas, extinción, salvación na natureza, un campamento nómade para supervivir, moverse cara ao norte, que é xusto que pode salvarnos, a natureza. Cando se pregunta que é o que pode salvalos, é a natureza a resposta, saberse unha parte da vida do planeta. Entón xa o temos, estamos ante unha distopía. Despois da lectura podemos engadir que deriva da actualidade. A nosa pandemia foi unha distopía, por decirlo de alguna maneira, que nos salvou nese momento o ter que non se nos desfixeran os controles sociais, por decirlo así, pero realmente estábamos vivindo nunha especie de antitopía. Por lo tanto, deriva da actualidade, fala da memoria individual e colectiva, dos espazos de fronteira, onde nos atopamos co outro, co que non somos nós. Fala do acto da escritura, do valor da palabra, diso que anuncia o fin da época, como a incomunicación, a imposibilidade de expresarnos, entendernos, da busca da casa. As cidades como templos do hiperconsumismo, da rapidez e da aglomeración que facilitan a pandemia ou que a provocan directamente. Onde está a posibilidade de salvación? Xa o decíamos, está na natureza. E entón eu acórdome de un libro fundamental que é Vitamina N, Guía Esencial para unha vida rica en natureza, de Richard Lowe, que é como unha especie de manual de autoaxuda, porque explícanos cousas como que é necesario interactuar con a natureza, descubrirnos a nos mesmos a través dela. O contacto con ela di que nos enriquece, que nos cura, que reduce e alivia o estrés, que libera as tensións, mellora a saúde mental e física, aumenta a capacidade de pensar con máis claridade, ser máis creativos, reduce o aillamento social, achega enerxía e estabilidade, etc. Permite observar, escoitar, tocar, olfatear conscientemente. É terapéutica e produce benestar. Achega beneficios tamén a nivel de alimentación de proximidade. Unha vez que comeza, di este libro, unha vez que comeza o contacto con ela, non podes deixala. Chama por ti. Unha tendencia que no noso país se pode ver, esta tendencia da volta á natureza, podese ver neste libro que acaba de ser traducido e que comeza unha colección en Calandraca que se chama justamente así, Vitamina N, donde participa, por exemplo, un libro de Antonio Sandoval que se chama A Torre. Antonio é un home da Coruña, que é un activista da natureza,
que nese libro de A Torre o que fai é un percorrido pola Torre de Hércules tendo en conta todas estes beneficios da natureza, non? E convidándonos a movernos con el e a observalos. Como vos decía, parece un manual de autoaxuda, pero realmente algo de realidade ten. E Antonio tamén é, e non debo calar, é autor de un álbum infantil precioso que se chama Árbore da Escola, non? Donde reivindica esa maravilla de que nunha escola, que era a escola do seu fillo, había un árbore. E entón, cando o rapaz lle conta que teñen unha árbore e que a van coidar, que a miman, que tal, e que nun momento determinado pois consiguen levar unha semente desa árbore a outro lugar, a outra escola, non? Pois eso a mí pareceme fundamental porque, claro, se moitas veces vemos os patios das escolas quedamos abrallados de ver que todo é cemento e que non hai para nada a natureza, non? Pois ben, decía que en Vitamina N se nos contaba que unha vez que comezas a traballar coa natureza, a estar nela, xa non podes deixala, chama por ti. E así pasa con esta novela. Aínda que o escenario poda resultar apocalíptico, aínda que a historia non sexa demasiado amable, pero a riqueza lingüística fala de manter as palabras, de conservalas, de recuperalas como un tesouro. Pero, ademais, a estrutura do relato, ese narrador omnisciente como un ollo de Deus que se centra no personaxe do explorador e despois no personaxe da vella, da muller, da aldea, como a través duns prismáticos que enfocan os personaxes, que nos achega o espazo, a paisaxe, a historia, esa historia que se move lentamente, ou non tanto, cos seus flashback descorrendo as cortinas que nos van aclarando a situación, nun ambiente de medo ao de fora, aos liquidadores, exterminadores, etc., pero tamén medo ao de dentro, medo á doenza da soidade ou á da pandemia. Non quero adiantar o argumento e por iso prefiro quedar aquí, despois de asegurar a calidade da obra, unha obra escrita moi reflexiva e moi analítica, un libro necesario para que nos paremos a pensar e que nos achega a posibilidade de pensar co autor. Unha narración que coida as descricións porque son imprescindibles para testemunhar o mundo que se descubre e o mundo que se perde. Xustamente por iso eu deixaría aquí a miña presentación e agardaría o terceiro momento de diálogo para afondar en asuntos como a análise da actualidade, a humanidade, o planeta ante o cambio climático, o papel da cultura e a política, ou deternos ante frases que acuden a nós nesta lectura como a volta ao salvaxe, o pasado como un tempo mellor, etc., etc., etc. Por lo tanto, eu creo que xa che paso a palabra, e imos comentando entre os dous e con todos vos. Moitas gracias. Bueno, boa tarde, moitísimas grazas pola vosa presenza hoxe aquí. Moitísimas grazas a Pilar polas súas palabras e pola súa lectura dos 70 graus norte. Unha lectura tan completa que fixeches, tan reflexiva tamén, non? Comentaches esta palabra reflexiva e analítica, as moitas vertentes desta novela. Se eu tuvera que un pouco definir que é 70 graus norte, por suposto que é unha obra de ficción, é unha novela que pretende, ademais, ter esa estructura de novela e esa continuidade da que falabas ti, argumental, ao longo dos distintos capítulos e do que vai sucedendo. Diría que 70 graus norte son dúas cousas. É unha atmósfera e é unha metáfora. É unha atmosfera do que Pilar comentou e do que máis ou menos podemos intuir cando empezamos a leer esta novela con estrutura de Ruth Movie. A novela é unha viaxe e, polo tanto, en todas as viaxes partimos dun lugar para chegar a outro lugar, pero tamén sabemos que as viaxes son moito máis que o percorrido kilométrico ou o percorrido físico que se faga. Neste caso,
clarísimamente, se xogamos con eso simbólico e metafórico que eu intentei que estivese na cerna desta novela, que non deixa de ser fundamentalmente a soedade e a orfandade humana diante do que lle toca vivir, das distintas épocas que lle toca vivir, porque unha das características que poderíamos considerar dentro do xénero novelado, cando falamos de novela distópica, que non deixa de ser unha conceptualización bastante actual sobre o xénero, pois debido tamén á contaminación do guión cinematográfico no mundo da literatura, poderíamos pensar que esta, facéndonos eco das novelas máis antigas, máis anteriores, non deixaría de ser unha obra de aventura, dunha pura aventura, non? E, ademais, eu reclamábame, cando escribín 70 graus norte, desa tradición das novelas que liamos cando estábamos saindo da adolescencia e estábamos entrando en mundos literarios xa máis adultos e máis complexos, pero hai unha parte de débeda en 70 graus norte con aqueles primeiros autores que, polo menos a min, tanto me entusiasmaron, que eran Jack London, ou que eran Robert Louis Stevenson, ou que era incluso Emilio Salgari, por suposto Julio Verne, por suposto o Moby Dick, non? Porque o Moby Dick é a novela que sitúa xa a todas as novelas de aventura diante do abismo do absoluto total. Esta novela, humildemente, intenta tamén xogar con ese absoluto que non deixa de ser a grande pregunta que nos facemos sempre, que sentido pode ter cando nos topamos diante de situaciones límite sobre o que levamos feito, o que pensamos ou o que pretendemos pois resolver sobre a nosa identidade. A novela, nese sentido, é unha novela bastante poliédrica, non? O sea, é unha novela que eu creo que soporta, ou eu gustaríame que soportase distintas lecturas, ou que soportase lecturas incluso diverxentes, e que non fosen, que non houbese unha coincidencia. E é algo que tamén estou recibindo. Ou seja, no que foron as reseñas que saíron sobre a novela. Hai reseñas que opinan que hai unha, que é certo ademais, non? Porque eu creo que ningunha das reseñas que leín, e creo que as leín todas, comete erros sobre o que son tanto as influencias da novela como a pretensión da novela como a literatura que hai dentro da novela, non? O sea, a novela móvese nese grande xénero que a min gústame máis chamar de novela de aventura, aínda que non refugo do calificativo de novela distópica ou de novela apocalíptica, porque o escenario é ese, o escenario da novela, podemos decir que é ese, aínda que hai moitos outros escenarios máis íntimos, e incluso diría que hai un escenario político nesta novela, que tamén o hai, non? Pero, bueno, poderíamos logo, en todo caso, comentar eso. Agora, o primeiro achegamento á novela pódese quedar nesa lectura sobre o que é un cambio de época, un final de época, unha crise epigonal dunha época, que é unha época que casi estamos vivindo, que é a nosa, case, non? O sea, ou podíamos decir que estamos no limiar desa época que anuncia a novela. Podémoslo considerar como tal, non? Aí eu creo que entrarían os aspectos xa máis simbólicos ou metafóricos da novela.
a novela parte dunha crise que eu non diría que é unha crise de civilización, sino que é unha crise de identidade sobre o que é ser ou o que representa a humanidade. Porque eu sitúo esa crise nunha desaparición da linguaxe. A linguaxe é tal vez a estrutura máis complexa que poseemos os humanos para expresar o que sentimos. Ademais de para comunicarnos, de para crear coñecemento, para transmitir, para todo o que son as facetas que nos recompoñen de alguna maneira sempre cando esa linguaxe ten momentos de alteración debido a fenómenos psíquicos ou emocionais. O sea, nunha situación onde a linguaxe deixa de funcionar como tal, que podería pasar? Isto en grande parte, a orixen desta idea ou desta hipótese ven dese relato que Pilar comentou, que era o que daba lugar a 70 graus norte, un relato previo a esta novela, escrito hai, pois eu calculo que uns 10 anos, que levaba por título Eco da Fasia, que foi premiado ou foi finalista nun concurso literario, ao que presentei ese relato. Ese relato era un relato bastante breve, de 15 folios, onde a situación era esa. Que podería pasar nunha civilización onde nacen nenos que non adquiren a linguaxe? Cando chegou esta pandemia do COVID, pois pechados en casa, casi todos, penso, que os que estamos aquí, leímos moito, escribimos moito, e eu repasei moito material que tiña escrito, volvín a ler o Eco da Fasia, e a partir de aí volvín, de alguna maneira, a reescribir ese relato xa con outras claves, que non eran exclusivamente as a desaparición da linguaxe, pero onde esa carencia de linguaxe sí marcaba toda un resto de estrutura da novela. Que podería pasar se esas persoas que quedan ou que permanecen con eso que é a linguaxe non queren sufrir a desaparición, non queren quedar sin ela, ven que son a última alternativa de supervivencia dunha civilización na cal a linguaxe supoñía todo. Aí emprenden esa odisea cara ao norte, a buscar un territorio que lles poda permitir manterse ao marxe dese contagio que... Porque decíanme, ten algo que ver esta novela con que se escribise durante a pandemia? Digo, a novela, en todo caso, é anterior á pandemia, é prepandémica. A situación, seguramente, non se pode considerar pandémica porque hai un contagio, é certo, pero ese contagio provén non dun virus, non dunha bacteria, é algo que xa se provoca a propia xénese desa humanidade que está aparecendo, xa ven con esa carencia da linguaxe, non? O sea, é como se pensásemos que hai un novo proceso civilizatorio en marcha e que nese proceso civilizatorio xa a linguaxe non é o medio natural ou o medio que teñen de comunicación. Isto provoca unha crise e dai xurde o resto das reflexións da novela. Eu diría que eses son os grandes escenarios, verdade, de 70 graus norte. Si a dúbida que eu tiña cando empecé ou cando estaba escribindo a novela era se conseguiría
darlle corpo a esa pretensión miña desde un punto de vista literario, necesariamente ten que haber un fío conductor da novela, de calquera novela de ficción precisa dun fío conductor a marxe da estrutura propia da novela. Si eso sería comprensible para o lector, si engancharía a atención do lector ou da lectora nas múltiples cuestións que acaban aparecendo na novela, si o resultado finalmente sería convincente. Bueno, pois aí, eso xa, cando se remata unha novela, eu creo que a novela, calquera obra, xa é máis dos lectores que do propio autor, non? Bueno, xa vos digo, das múltiples lecturas posibles non desta novela, esa parte que ti comentaches reflexiva, analítica, eu creo que é fundamental na novela, non? Ou eu pretendía que fose fundamental. Entón, aí había que conxugar dúas cuestións, que era a propia dinámica da novela, o sea, de que a novela se lea como unha novela, que non se lea como un ensayo ou que non se lea como unhas determinadas hipóteses máis filosóficas que literarias, e deixar a parte novelística a marxe. Era algo que a min, tanto estilísticamente como estruturalmente, foi unha das miñas preocupacións, non? A hora de escribir a novela. Eu veño dun mundo literario ou manexo un mundo literario, pretendo que sea de investigación literaria, onde a memoria xoga un papel fundamental. O sea, eu creo que na miña escrita, en toda a miña escrita, tanto na poética como na narrativa, dúas ou tres claves que eu creo que están sempre aí, non? E unha delas é a cuestión da memoria como a grande construcción humana. O sea, construímonos coa memoria, construímonos co que vivimos e construímonos coa reflexión sobre o que vivimos, sobre esa carga que levamos con nós inevitablemente, non? Hai unha dialéctica na miña obra sobre esta cuestión, permanentemente. O que son os saltos no tempo, o que son volver a intentar retomar cuestións xa pasadas e como esas vivencias que vivimos no pasado manteñen unha actualidade no presente, non? Decía Ana María Matute, ese pasado que nunca pasa, non? E aí, esa, para min, é unha cuestión fundamental. Como unha certa cronoloxía atemporal manténnos nesa falsedade de que o tempo vai interrumpindo ou vai marcando novas etapas na vida dos humanos. Hai un tempo continuo, hai uns tempos lineais e hai un tempo absoluto. A novela preténdese mover nese tempo absoluto, que é o tempo do presente sempre, non? Entón, aí está a continua reflexión que este Odiseo, non? Este Ulises, non? Porque tamén hai na novela unha pretensión de metaliteratura, que tamén é algo que eu traballo moitísimo, e como este Ulises está continuamente facendo reflexións sobre el mesmo e sobre a cuestión da identidade e como a identidade xoga con nós a construir mundos que nos dan ou ben unha seguridade ou nos provocan determinados medos. Ti citache na túa análise a palabra medo. A palabra medo é unha palabra moi contundente nesta novela, non? É unha novela dura, sí é unha novela dura, ou sí ten partes de
ao millor, dunha dureza, non sei que che parece a ti, se poderíamos denominar así, conceptuala como unha novela dura, non? Porque é algo tamén que algunhas persoas comentanme. Escribiche unha novela moi dura. Ao millor sí, ao millor hai unha parte de dureza. Tamén creo que hai unha parte importantísima de humanidade na novela. O sea, eu considérome un humanista, basicamente considérome un humanista, o sea, teño unha esperanza firme no humano, nas características do humano como unha especie que non só se preocupa de supervivir, de sobrevivir, senón que tamén se ocupa dos aspectos emocionais e dos aspectos máis espirituais da súa propia esencia e personalidade. E creo que tamén na novela hai, ou eu pretendín que houvese, moita espiritualidade nesta novela. Ou seja, conxugar esa dureza, esa violencia que sabemos que existe, e estámola vivindo hoxe en día dunha maneira descarnada, e non fai falta facer referencias a ningún sitio, a ningún espazo onde se está hoxe en día provocando unhas situacións tremendas dunha violencia extrema, con esa outra vertente da nosa especie que é a da reflexión espiritual e a das vivencias espirituais e de como precisamos dese mundo, desas características do humano para buscar esa armonía e ese equilibrio en nós mesmos. A natureza era fundamental na novela. Eu sabía que, porque estamos cheos de, agora mesmo, de escenarios que non controlamos, que nos rebordan. As amenazas son constantes, están aí e non sabemos o resultado desas amenazas. Non sabemos se estamos presenciando un cambio de civilización, posiblemente sí. De que maneira todos eses componentes tecnolóxicos que se nos veñen en riba incluso van supoñer un cambio cognitivo na especie. Ou sexa, non seríamos capaces de identificarnos cos herdeiros que veñen e que xa están aí. Non en balde, unhas das grandes áreas de investigación hoxe en día teñen que ver cos campos neurolóxicos e cos campos biolóxicos, sobre as neurociencias e campos de investigación que inciden directamente no que é o máis íntimo que temos, que é a nosa propia esencia, o noso propio recoñecemento como que somos, como un eu no que eu me recoñezo, sei quen son, e de que maneira estas conexións externas a nos poden variar esa identidade e como nos van a afectar. Hai un desapego co natural, hai un desapego evidente co natural que ven coas crisis que están na orde do día sobre o cambio climático, sobre como estes cambios van a afectar tanto ao planeta e directamente aos habitantes do planeta, como as grandes extincións que se anuncian xa están en marcha, como esa ameaza sobre a propia especie que está provocando eses cambios está aí, como se vai vivir eses escenarios, eses fenómenos, e, polo tanto, eu fago un chamamento, ou, se queres, non sei se tamén un tanto tardío, un tanto serodio, a determinados retornos a unhas naturezas que para unha parte da humanidade xa non contan como unha parte súa, como integrados no que é a súa estructura vital e mental. O protagonista desta novela procede dunhas megalópolis. Aí neses megalópolis é onde agroma a grande crise de civilización
o arredamento desas megalópolis é algo imprescindible, é algo necesario. Buscar escenarios de illamento total e dun retorno a esa descripción de esa natureza, de ese remoto, non? De ese extraterritorio case, non? O sea, dun territorio do que xa non temos noticias prácticamente. Aí é onde eu dirixo a este grupo, a este novo Odiseo, a este novo Prometeo, que sabedes que no mito Prometeo é o que leva o lume da civilización. Neste caso, este home tamén intenta, de alguna maneira, recuperar o lume dunha civilización. El leva as cinzas dunha civilización e está buscando un lume dunha civilización da cal el xa casi non ten noticias. Esa é unha revisión consciente, e ademais aparece citado na novela, do mito do Robinson Crusoe. O Robinson Crusoe é unha novela extraordinaria, para min é tal vez unha das grandes aportacións digamos, da historia da novela sobre un feito fundamental, que é, claro, aquel proceso europeo da ilustración, da sabiduría a través da ilustración, e como un europeo daquela época, que Robinson Crusoe, consigue sobrevivir pola sabiduría que lle aporta nunha illa perdida nun medio salvaxe rodeado de salvaxes. E Robinson Crusoe consigue sair adiante, impón a sabiduría do que el consideraba que era a grande civilización que estaba moi por riba das civilizacións arquetípicas do salvaxismo, do salvaxe. Neste caso, eu xogo con ese mito, reviro o mito do Robinson Crusoe para que ese Odiseo, ese novo Robinson, realmente quen lle pode aportar a idea da salvación, el xa non consigue que domeñar a esa natureza. A natureza é algo alleo e extraño para el, e topar a esa persoa que se mantivera nesa natureza, que é esa muller, non? Da que acaba topando, represente a outra volta do venres que Robinson civiliza. Neste caso, a muller é venres e é ela quen tería que civilizar a ese Prometeo perdido nun límite, nos límites últimos da desolación. Por iso, tamén a linguaxe é tan importante, non? O sea, a min preocupábame moito buscar a linguaxe que representase esas paisaxes, eses escenarios, esa linguaxe que sí que é unha linguaxe dura, é unha linguaxe descarnada, porque eses territorios son eso, realmente, teñen que representar casi ese fin do mundo. Conseguilo a través da descripción da linguaxe, para min era unha parte importantísima da novela, non? E, bueno, eu creo que aí era onde estaba eu movendo a acción da novela, a reflexión, a paisaxe, a dureza extrema dos límites dun planeta, e o que é o retorno a eses espazos, límites fronteirizos. Ti utilizache a palabra fronteira. A palabra fronteira tamén é outra das palabras claves desta novela. É nas fronteiras, é nos choques de distintas civilizacións onde está o magma tanto das posibilidades de sobresaír. Eso está collido de Cormac McCarthy. Corman é un autor fundamental nesta novela. Corman, non sei se o leíchedes, casi sempre sitúa neses límites fronteirizos a acción das súas obras, sexan eses límites reais ou sexan eses límites simbólicos, como pode ser a guerra,
non? O sea, que ao mellor bichedes la película La delgada línea roja, que está basada nunha obra de Corman, aí os límites son os límites da guerra, en outra obra de Corman, En la carretera, os límites xa son tamén un cambio, un fin de civilización e un cambio de civilización. Despois, en noutras obras de Corman na triloxía que ten sobre o oeste, é aí nese oeste onde Corman sitúa todo o que é o magmático sobre unha civilización que desaparece e unha civilización que impón cunha violencia extrema toda unha nova historia sobre unha humanidade que case sempre é unha humanidade que precisa exterminar para, como un ave fénix, renacer de novo. Eu na novela non vou contar ni moito menos a novela, supoño que aquí alguén leu a novela, pero moitas outras persoas non a lerían, non vou contar ni moito menos, porque a novela, ten ese final, e ese final hai quen considera que é un final desesperanzado, e máis outras persoas consideran que non, que todo o contrario, que sí que hai unha esperanza baseada, se queredes, máis nesta piedade espiritual reflexiva que é determinante para pensar que temos posibilidades de supervivencia, non? O sea que, bueno, eu deixaría aquí, non sei. Se queredes comentar algo acerca do que se foi falando, sí. Hola, eu quería preguntarche sobre o que comentabas da atmósfera da novela. Da? Atmósfera. Eu, que xa leín fai tempo, pois o que me suxere esa atmósfera é a soidade do individuo e enfrentarse aos seus medos, a todas as circunstancias que o rodean. E logo un día faláramos da relación con algunhas persoaxes de autores como Coetzee, que ainda que parece que teñen pouco que ver, persoaxes como de Desgracia, e ahora que dixeches o de fronteira, acordeime de Esperando a los bárbaros, que tamén hai unha fronteira, e está aquel cónsulo que fora co medo do que pode chegar dende esa fronteira que descoñece. E logo o que comentabas de Odiseo chamou a atención, porque Odiseo é un persoaxe que viaxa con outros, pero este persoaxe viaxa só, non ten a ninguén alrededor, nada máis que os recordos. Bueno, era por contarche de cosas que me... Sí, de feito, esa soedade do personaxe é a soedade que faz referencias ti, non? Sobre, cando fixaxe a primeira parte da túa pregunta, comentabas o da soedade, non? A soedade como orfandade, diría eu, non? O sea, o término orfandade fai referencia a unha carencia de liñaxe, de estirpe. Este personaxe provén dunha estirpe que el mesmo descoñece. Sábese dunha estirpe. E, de feito, é algo que está buscando, non? Porque hai un momento na novela que di: eu non sabía que viñera a buscar as orixes da miña estirpe. Non? Hai un momento que el fai esa reflexión. Non sabía que viñera eso aquí, a buscar eso, precisamente. E esa é a raíz da soedade e, fundamentalmente, da orfandade que ti comentas, creo eu, que viría por aí, non? De alguna maneira, e volvendo ao plano, se queredes, que comentei ao principio, do plano político da novela, que eu creo que hai unha lectura política desta novela, esa orfandade é unha orfandade claramente política. É unha orfandade social e unha orfandade política. Eu creo que ou
eu intentei aí reflectir o que sería a orfandade dunha parte da miña xeración ao respecto desto. Da cuestión de que nós, eu supoño que todas as xeracións viñemos, como decía Jaime Gil de Viezma, a cambiar el mundo, e nós tamén, a nosa xeración tamén veu a cambiar o mundo, e como despois descubrimos, fomos conscientes de que non era tan doado cambiar o mundo. O mundo resístese a ser cambiado, a ser modificado. E entón, eu aí empato, enleo esa orfandade deste personaxe cunhas determinadas claves políticas que terían que ver con Galicia. E as oportunidades que desde que nós tivemos a primeira conciencia política e ao longo do tempo, onde estamos agora mesmo e o que foi o paso do tempo con respecto a aquelas esperanzas que mantiñamos. Aí eu creo que sí que a novela ou a lectura política da novela é moi dura. Eu creo que aí sí a novela é moi dura. E é moi pesimista sobre esas posibilidades de cambios sociais e como a novela fía casi toda a esperanza na individualidade, nos individuos. No individuo, no humano, aínda que as características do humano son de especie, son de liñaxe, pero que non virían a través dun cambio colectivo, sino que son provocadas por cambios individuais. E aí eu intentei que a esperanza da novela estivese aí, precisamente. Ou seja, hai unha desesperanza con respecto aos cambios colectivos, pero hai unha esperanza con respecto a unha salvación que, en definitiva, ten que ser social, pero que nace no individual. A cita que faz de Coetzee, ou a traer aquí a colación a Coetzee, ti e máis eu sabemos que Coetzee é unha referencia fundamental na nosa formación literaria, e a conxugación que Coetzee fai do moral e do amoral nas súas novelas é básica. E eu, encantaríame que houvese algo de Coetzee nesta novela, porque a mí Coetzee nese sentido pareceme extraordinario, pareceme casi profético, non? Nesa novela que citache de Esperando a los bárbaros, ou desgracia, non? O sea, é un xogo sempre que Coetzee fai sobre a realidade ou a controversia que pode haber entre o que é a moral, a moralidade, a actuación moral máis que ética do humano con respecto ao resto das actuacións que podemos ter, non? O sea, que aí, el cando realmente eu creo que este personaxe descoñece eso e de alguma maneira descúbreo, sábese moral, cando entra en contacto coa civilización, entendida nese sentido como unha construcción espiritual. E cando se produce eso na novela? Cando entra en contacto coa muller. Aí é cando el, ese home, descubre o que é a moral. O que é moral e o que non o é. Porque el ven dun mundo onde eso xa desaparecera. Non sei se pensas o mesmo ou se depois de ler a novela estás de acordo. Falades os dous, casi todo o mundo que leu a novela, de dureza, de soedade, nun relato que desprende como unha angustia permanente, non? Desa viaxe que fai. Pero, bueno, cando calquer persoa, pois, leu unha novela, hai as dúas cousas, o fondo e a forma, non? Eu insistiría, quería preguntarche, porque eu penso que esa dureza, esa angustia, esa soedade, se ve tamén, por un lado, superado en parte por a forma de contar. Hai unha permanente poética, porque é unha descripción, o sea, o teu é unha descripción da paisaxe
insistente, non? É un individuo na paisaxe, na viaxe, e esa forma, a forma, pois, un pouco fai que superes o lector, non se sinte tan angustiado. É como ver unha película de terror, pero que precisamente estamos nunha época onde a humanidade, o humanismo, pois, é moi importante, e a deshumanización, precisamente, non? Todo o mundo, pois, hai a guerra de Gaza, todos os países miran para outro lado, non? Parece mentira, é unha cousa que non se pode entender. Na novela sucede esa historia de un viaxe que quere atopar, que a máis casi sempre pensamos que é un pouco negativo, non? Realmente, eu penso que describes perfectamente a incerteza do humano, da persoa humana, con esa forma túa poética, a forma poética. É dicir, que para mí é moi importante, non? Cando lees tamén hai un escritor, non? Unha forma de que este escritor teña esa identidade, coeche, todo o que queiras falar. E por iso a cousa era un pouco que precisaras que falas máis da forma tamén como ti traballas. Si, a linguaxe suaviza a dureza da historia, non? Por decirlo así. Eu creo que sí, que hai moito deso. Bueno, vedes que está vendo un club de lectura coa presentación, o sea que vai dando a cousa de sí. A veces as novelas, aínda que nazan antes de unha situación, aínda que non sexan consecuencia, non? Eu creo que beben do momento. Entón, a min, por exemplo, cando ti aseguras que a novela xa estaba, ou o xermolo da novela xa estaba e todo o demais, pero fíxate, cando foi do COVID, a xente perdía o olfato. Acordades vos? Que decía, xa non arrecendo nada. Entón sabía que o tiña, non? Por decirlo de alguna maneira, e aquí é a falta da linguaxe a que non podes falar, non? E despois a min, bueno, e eu pensaba, cando estaba lendo a novela, si no momento en que foi a pandemia non houbera uns gobernos fortes e que nos quixeron controlar e controlar ben e todo o demais, que podíamos ter chegado 40 anos máis tarde, non? Que o que aquí se conta, 40 anos máis tarde, podíamos estar nunha situación semellante, por decirlo de alguna maneira, non? Que non é tan... non sería tan extraño chegar a unha situación así, non? Aínda que a nos recorda as películas de Mad Max, ou aínda que vexamos cousas así tremendas, non? Que nos mobilizan, pero realmente eu creo que visto pasada a pandemia, non? Diste que ben o fixeron para manternos como nos mantiveron e que non pasara máis alá das barbaridades que xa pasaron, non? E despois a min o que me encanta tamén é eso, o de ir vendo referencias literarias polo medio, non? A min, por exemplo, non falamos nada dos animais, non? Pero o lobo que aparece aí e que aparece relacionado co tema do cazador, non? Do home cazador que vai cazando da caza menor ata a caza maior e chega un momento en que o home caza homes, que é ao final a gran caza, non? A definitiva, por decirlo así. O gran depredador. Xusto, xusto. Sí, o humano, que aparece claramente, non? E outra cosa que a mí tamén me chamou moita atención é o xogo coas palabras, non? Igual que en Orwell, eso de o exterminador, que se chama liquidador, e que acaba chamándose xusticieiro. Claro, é dicir, eses cambios para que ti poidas aguantar o que estás facendo. Sí, a mentira da linguaxe, non? O sea, de como utilizamos a linguaxe para mentir, non? Eso que hoxe en día se chama a linguaxe políticamente correcta, que non deixa de ser unha grandísima mentira, non? Unha falacia. Unha falacia, non? En si mesma. É como eso, de alguma maneira, tamén, se o levas ao literario, bueno, pois a representación deso no literario é que os maiores asesinos chamanse a si mesmos justicieros, non? O sea, para... O sea, que vai por aí a cousa. Sí, eu creo que hai como moitas historias que van entrando dentro da propia historia e que van enriquecendo. Hai unha cousa que quería comentar, que non comentamos dela, que este Prometeo, este Odiseo, a súa vez vai escribindo.
non? O sea, durante toda a viaxe vai escribindo. O sea, que digamos que hai un libro dentro do libro. E entón preguntábanme por este, efecto literario, por qué el vai escribindo. Dicía, de alguma maneira, todas as civilizacións teñen un libro, teñen unha narrativa, teñen unha liturxia. O que está facendo a medida que vai escribindo, ademais de deixar de ser testemunha do que vive, do que ve, do que descubre, tamén vai recuperando recordos, vai recuperando memoria, vai establecendo todo o que é a nova liturxia desa civilización posible. O sea, eso era o que máis ou menos eu pretendía cando poño a este home a escribir, que ele ao principio non sabe moi ben, non? Por que teño que, en definitiva, el vai ser tanto a grande esperanza como no caso de que esa esperanza se cumpra, vai ser o que quede deso, non? O sea, esa vai ser a memoria dese futuro posible. E dai ven a decir como conservamos a memoria nesta civilización. Pois a memoria nesta civilización conservámola a través dos libros. O sea, que sabedes que os primeiros clásicos, digamos, da civilización grecolatina queixábanse de cando aparecen os textos escritos, porque antes os rapsodas aprendían de memoria miles de documentos. E dicían, agora que xa dedicámonos a escribir, isto vai supoñer un fin de civilización, porque se desaparece esa grandísima memoria donde conservamos a sabiduría, máis alá diso non vai haber nada, todo vai ser cinza. Agora estamos entrando nunha fase donde esa civilización libresca, ilustrada, está desaparecendo. O sea, prácticamente nós casi somos os últimos, non? Moicanos desa civilización libresca. Ven algo novo aí, non? Que está guardado ou ben agora mesmo nun pendrive, posiblemente dentro de nada estará guardado nun chip que le vemos incorporado en algún sitio e aí estará toda a base do coñecemento e da sabiduría, posiblemente. Unha memoria que tamén pode perderse. Unha memoria que tamén, claro, pode perderse. Bueno, pois nada, leo un pouquiño e se queres rematamos, o sea, para que vos fagades unha idea do estilo. Ela fitouno en tornar os ollos e a besullar a xanela coa ansiedade de quen se sente ameazado. Pensou nela mesma espida e sentiu vergoña. Canto tempo había que non sentía esa sensación. O can deixara de ladrar, deitárase na terra e perdera o interese. Disimulaba o medo vocexando. Detectara o recendo a desgraza que arrastra con el o descoñecido. O crepúsculo avanza desde o leste a través dun ceo sen nubes. Un sol por limpo propio da época en que estaban. En canto desaparecese a frescura temperada do día, comezaría a ir frío, moito frío. A muller sabíao, sabía que aquela non era precisamente unha hora de demoras. Nas gándaras a ras deixaran de croar e un vapor de meras abollaba inmóvil a rentes da superficie da auga. A xunqueira pasara a converterse nun espello de acibeche brillante. O ruído que facían as pegas, batendo as alas, cofundíase co grallar que cacarexaban. Voaban como se falasen, ríndose unhas das outras. Fóronse pousar nas copas dos amieiros que bosquexaban as beiras do río. No que tardaron en quedar en silencio, esluíranse na negrura que anegou as árbores como se unha lude de escuridade moura acabase de abaterse sobre a fraga. A penumbra previa á noite e a sombra que a casa deitaba sobre o chan tamén acadaron o home. Moitas grazas.